A ti sei un proxecto familiar que nace no ano 2000 como bodega, dentro da de Denominación de Orixen Rías Baixas, e que ao día de hoxe, despois de todos estes anos, pois podemos decir que chegamos ao camiño que tiñamos previsto, non? Que é o desarrollo e posta en valor das variedades autóctonas da zona e máis dos diferentes terroirs existentes. Chegamos a elaborar, o día 2 estamos en 20 viños, ¿no? Que ben sea por seu concepto de vinificación ou por la parcela ou por la variedade, poden ser diferentes entre sí. Estamos en Meaño, en Dena exactamente, que exportamos a diferentes países, tanto de Europa, América como de Asia, e expois evidentemente España e o mercado local, que tamén é importante, pero non é o principal mercado de exportación. Non somos unha bodega familiar, pequena, dunha producción pois, non grande. Entón, os nosos recursos tamén son limitados moitas veces para poder desarrollar todo aquilo que temos en mente, todo aquilo que necesitamos. O GDR pois, sirve nos de apoio para poder facer esas inversións que para nós non serían posibles sin un apoio dunha institución, neste caso o GDR en sí.